Boas, eu son Aarón Vidal, de cuarto ESO. Eu son Natalia González, de cuarto ESO. Hoxe vamos a facer unha práctica con zume de lombarda. O zume de lombarda ten cianina, que é un indicador natural. Isto significa que cando mesturado cun ácido ou cunha base vai cambiar a súa cor. Nestes vasos vamos botar un pouco de zume de lombarda e non vamos botar vinagre, que é un ácido, e fai reacción e o que pasa é que se cambia de color e se pon un pouco máis vermello, e noutro vamos botar bicarbonato, que é unha base, e tamén debería cambiar de cor e por ser verde, como ocorre aquí. Vale, agora botamos outra vez zume de lombarda. E botamos outra vez o vinagre e outra vez de vermello. En este, que é unha base que é auga e bicarbonato, outra vez verde. Agora, cando os mezclamos, neutralizaránse e pode causar unha reacción. Pódense ser as burbullas, que é o CO2 que se desprende.